Moi boa tarde a todas e a todos. Benvidos a unha nova entrega desta nova edición do ciclo Entres Vistas, que, como sabedes, é un proxecto de normalización lingüística da Concellería de Normalización Lingüística do Concello de Pontevedra e ten un obxectivo principal, pero despois ten moitos outros que eu penso que, mellor que explicalos, imos amosalos día tras día durante toda esta semana. O obxectivo principal é coñecermos diferentes persoas para visibilizar o traballo en galego que se fai en diferentes eidos, pero xa onte chegamos a un acordo, eu penso que sí todos, en que tamén é un programa maravilloso para presumir de lingua, para presumir de referentes e, polo tanto, para presumir de quen somos, de como facemos en galego e de como imos polo mundo coa nosa lingua por bandeira elevando con ela todo un territorio, non? Creo que onte conseguimos amosar con Baiuca e con SES e estou convencida de que hoxe iso vai volver a acontecer porque temos a tres persoas que son perfectas para seguir presumindo de lingua, de cultura, neste caso, ademais, de literatura. E eu quero comezar con unha pequena confesión cando levo todo o día pensando en como comezar, en como saudalas, sabendo que ia falar con elas e inevitablemente pensei nas miñas bibliotecas da infancia, nos meus centros de ensino, neses profes, neses docentes que conseguiron facer de mí unha nena lectora e unha nena lectora en galego que cada vez amaba máis a lingua grazas a que lía, non? Historias que a fascinaban escritas nesa lingua que é a nosa e que é a lingua galega. Así que estou moi feliz de poder saudar, recibir en Entres Vistas a Ledicia Costas. Moi boas, benvida a Pontevedra. Un aplauso, por favor, para ela. Porque estou segura que hai moitos nenos e nenas aos que lles pasa con Ledicia o que me pasaba a min cando eu era nena nos 80 con outras mulleres e con outros homes que escribían historias maravillosas en galego para min. Estou moi feliz de recibir a Dores Tembrás, a Antía Otero. Elas son as fundadoras de Apiario, ademais de ser cada unha en sí mesma unhas estupendas poetas e escritoras. Un aplauso para elas. Porque ademais o que elas fan é tamén de algún modo como docentes, que tamén o son, non? Apiario, ademais de ser unha editorial, ten unha parte de docencia. Elas o que fan é crear público lector para a poesía en galego e tamén crear novos autores e autoras, non? Que apostan pola súa creatividade e pola súa arte a hora de crear novos poemarios neste caso, por exemplo. Así que eu quero comezar sabendo se vos coñecedes. Se a sorte que eu teño de coñecervos as tres tamén a tedes entre vos. ¿Sí? Sí. Levamos décadas coincidindo, eu creo, ¿no? Sí, décadas, podemos dicir décadas. Sí, moito tempo xa. E quero saber se tedes conciencia disto que eu digo, de que o feito de exercer o voso traballo, que máis que un traballo tamén é unha paixón, non? É unha necesidade, non? Atopar a palabra precisa e vestir a palabra como vos entendedes que hai que vestila. Se sodes conscientes de que facendo así sodes uns referentes e que estades creando público lector para a nosa lingua. Tedes esa conciencia? Parece que sí, non? Que debo de tela, debemos de tela, parece que sí. Sobre todo no meu caso particular, porque os meus libros traballanse moito nas aulas, tanto de primaria, como de secundaria, como de bacharelato. Entón eu, que son unha autora que non ten formación literaria, máis que a miña propia formación como nena lectora, o que ti explicabas antes, que me fun formando a mí mesma como autora, pero non son filóloga. Eu estudei Dereito rama económico empresarial, que non ten nada que ver coa filoloxía, nin coa lingua. Bueno, coa lingua sí, pero de outro xeito. Hai que aprender a retorcer a lingua, máis que usala como usamos aquí, con rango de ficción literaria. E ao final acabei nas aulas e recoñezo a día de hoxe que as aulas son case xa non o digo así de puntillas. Antes dicía sobre as puntas dos pés, agora podo dicilo abertamente, que son o meu ámbito natural. Por qué? Porque aí está ese grupo de público lector que me acompañan a min e eu a eles e a elas tamén coas miñas obras, e iso é delicioso. No voso caso, tedes esa conciencia? Bueno, conciencia e responsabilidade, non? Porque ademais eu lembro o momento no que Dores e eu de pronto falábamos da posibilidade de en Apiario, na editorial, por exemplo, crear unha colección, non? Por exemplo, dedicada, non? A infantil. Que implicaba iso? Que tipo de texto, non? Que tipo de obra queríamos? E tamén a responsabilidade de saber que iso ao final
vai chegar, non? Vai chegar e seguramente vai estar axudando a que se construa, non? Un imaginario, a que se construan moitas cousas. Bueno, eu creo que a responsabilidade sempre é alta nese sentido. Hai unha consciencia, pero hai unha responsabilidade, sí. Sí, ademais creo que de forma, o que di Antía, non? Dende o plantexamento inicial, dende o plan de empresa, para nós era fundamental pensar nos prelectores, nos primeiros lectores, nese acompañamento que primeiro fan as familias e que despois, bueno, pues como di Ledicia, continúa na escola. Nos comprobámolo ano a ano cos obradoiros nos centros de ensino. É fundamental. Ás veces non sabemos ben o impacto, non calculamos nunca o impacto que pode ter, pues, eso, un obradoiro de poesía para xente moza e despois encontraste alguén na rúa que che di atopei unha poeta. Claro, é que iso é extraordinario, non? E é un traballo que se fai aí como de forma continua, picando pedra, e é fantástico, claro. Onte Baiuca e Sés contaban que eles non foron nenos educados en galego e tamén quería saber cal é a vosa historia coa lingua. Por exemplo, Dores e Ledicia son do 79, Antía do 82. Fostes criadas en galego? Eu fun criada en castelán. Toda a miña familia fala en castelán. Agora xa non tanto, porque eu introducín o galego na miña casa. E como cheguei ao galego? Pois eu cheguei ao galego gracias á literatura infantil e juvenil escrita en galego e gracias a autoras como Fina Casal de Rei, Agustín Fernández Paz, Xavier Puente do Campo, Manuel Antonio, tamén atrevo a dicir, un pouco posterior, pero grazas a iso eu empecé a escribir en galego e acabei convertida nunha neofalante grazas á literatura infantil e juvenil. E eu levei o galego á miña casa. Temos agora un sobriño de 5 anos e estamos aí co galego e toda a familia, os meus pais, a miña irmá, todo o mundo lle fala en galego. Entón, se de algo, o único que podo presumir é que eu levei o galego á miña casa. Por aí a cantas casas, non? Con máis de 20 obras publicadas en galego. E vos, no voso caso? No meu caso, sí que fun educada en galego, dun xeito natural. Falabas en galego na casa, os meus avós, os meus pais, a miña familia. O que eu pensaba que era natural, co tempo funme dando conta de que era consciente, quero decir, de que había unha aposta por iso, non? Claro, para min era como, bueno, na miña casa falase galego, dun xeito natural. Non, había unha aposta, non? Consciente. Pero sí, é dicir, o meu encontro co castelán, digamos, veu despois, non veu no ámbito familiar directamente, non? Veu despois e logo cohabitaron dun xeito natural. E no caso de Dores? Na casa falábase galego e castelán. Os avós galego, meu pai sempre galego, miña nai galego e castelán, pero foi eta que eu falaba sempre con eles en galego. Na escola a miña lingua era o castelán, no instituto e na universidade cando tomo a decisión consciente de pasarme de forma exclusiva o galego. É dicir, de establecer as relacións en galego, non só na casa, non só falar galego na casa, senón fora da casa. Sí, cando comecei a carreira. Eu sempre que falo con Ledicia Costas, gusta meter moito tino con iso de dicir si a len os nenos e os adolescentes, porque eu, sendo adulta, antes de que la publicase só para público adulto, eu lía igualmente, non? A literatura infantil e juvenil. Eu creo que non hai idades, senón que hai literatura, pero sí quero, poñendo eso por diante, preguntarlles a elas se os vosos fillos leen a Ledicia Costas. Por suposto. Bueno, teño o neno de lume no bolso para que me adiques para Mara. So iso, non? Claro que a len, e ademais con fascinación absoluta. Sí. Pero eu quero ir un pouco ás nenas que vos fostes, porque eu creo que, e sei que Ledicia cree moito niso, non? Que as adultas que somos vimos dai, non? Das nenas que fomos. Ledicia confesa que de pequeno o que máis lle gustaba era ler, arrincarlle os cables ás bonecas, comer chocolate e visitar cemiterios. Iso sabémolo oficialmente, así o declaras na túa web. Que vos gustaba vos de pequenas? A que vos dedicabades en Bergondiño e na estrada? El en Vigo xa vedes o que andaba. En Bergondiño que se podía facer? Pois pasar moito tempo soa, porque había poucas nenas, poucos nenos, entón había moito tempo para ler e para andar polos camiños, con moita tranquilidade porque pasaban poucos coches. Entón,
eu creo que iso de algún modo foi motor para un rico mundo interior e para que xa me puxera a facer contos e editar libros sendo moi pequena. Eras editora de nena. Sí, sí, bueno, con tiños, pero con, Sí, con entendo. capa, de buxo, contos, non poesía. Poesía cheguei moito despois. Bueno, un mundo moi rico porque é unha aldea, entón nunha aldea nunca está aburrida. A que se dedicaban tía na estrada? Na estrada despois, porque eu atos 8 anos vivín en Cuntis, Ah. que aínda era un lugar aínda máis pequeniño. Pois lembro moito de andar ali polo Castro, a beira do río, moito, Claro. Deixábamos moito andar por ali, e logo despois na miña familia éramos 4 irmáns, co cal eu entendo tamén que as enerxías dos meus pais eran limitadas, entón lembrome moito andando así, a miña bola, moito, recortando moitas cousas, con papéis moito tempo, de feito que de pequena quería ser farmacéutica, pero só por poder envolver os medicamentos, é dicir, esta cousa como dos papéis, estar envolvendo todo o tempo, non? O papel sempre me recordo, bueno, rodeada de papéis. E ti, ademais de esas afeccións confesas, xa querías ser escritora? Lembraste soñando con ser escritora de nena ou non? Sí, aficións que sigo mantendo de Mantés, maior. o é dos cables, dicir, das bonecas e todo isto ainda así. Sí, empecé a escribir moi nova, ademais. Eu con 13 anos estaba empezando a escribir o meu primeiro libro que afortunadamente nunca se chegou a publicar polo meu ben e polo ben das outras persoas, pero con 8, 9, 10 anos xa escribía contiños, poemas, e igual que no caso que acaban de... É moi curioso que exista esa conexión. Eu tamén pasaba moito tempo o meu aire, era un outsider xa de nena, unha nena peculiar, a que lle gustaba ler, estar tranquila e sobre todo alimentar ese mundo interior. De feito, eu tiña un problema grave que naquel momento non era quen de identificar, e agora cos anos, agora que son unha persoa adulta, pois conseguín reflexionar moito alrededor disto, é que eu era incapaz de prestar atención na escola, incapaz, porque estaba inventando as miñas historias, diálogos, creando universos. Claro, eu non atendía a clase, eu non tiña nin idea do que explicaba ali o profesor, a profesora. Oxe, na actualidade probablemente alguén tería detectado eso, pero naquel momento non, e tardei anos en comprendelo. E aí, nas aulas, nas clases, eu alimentaba o meu propio mundo interior. Xa. É importante, ves, coñecer de onde vimos para entender agora a importancia que lle dades ao que facedes, non? Así que imos a iso. Agora, a orixe do que é un proxecto, neste caso Apiario. E que pasou no 2014? Por que saltou a faísca e naceu Apiario entre ambas as dúas? Pois non sei, saltou por un encontro e saltou primeiro por unha admiración mutua e logo despois por un encontro, non? Eu creo que as dúas estábamos quizáis nun momento similar, tamén como de procura e de pronto sentíamos que de alguna maneira quizáis o panorama nese momento a nivel editorial en relación a que eran os selos de poesía quizáis era un pouco ermo demais, non? É dicir, había grandes editoriais que é certo que tiñan as súas coleccións de poesía, pero botábamos un pouco en falta pois, un proxecto que estivese centrado únicamente na poesía e que quizáis se dedicase todo o tempo que nos entendíamos que requería, non? E despois foi moi natural realmente, porque falámoslo e entón era todo como sí, claro, tal! E era todo como todo o tempo así e foi nos levando ata concretar un proxecto no que creo que as dúas terminamos sentíndonos moi reflectidas e estando moi a gusto, non? Foi moi natural realmente. Antía máis eu compartimos moitas cousas, compartimos unha visión da literatura que eu creo que eso determina tamén como nos enfrontamos ao traballo de edición. Ás veces sorprendémonos dicindo, pero para que falamos? O sea, para que falamos? Non falemos, o sea, xa está comunicado previamente, non? E creo que iso ten moita forza a hora de construir un proxecto dende cero, é dicir, nos botamos ano e medio aí en segredo, traballando ata que Apiario viu a luz, perfilando que buscábamos, cales eran os obxectivos, entendendo tamén, poñéndonos o día na cuestión empresarial, da que non tiñamos nin idea, entendendo cal era a situación do libro no mundo, no noso país, e sendo de verdade moi conscientes do lugar no que nos metíamos, non? Eu lembro as primeiras entrevistas que nos facían
pero vos sabedes que estades facendo mulleres afoutas e nosotros dicimos, no, que va, no, isto é así, o sea, quer decir, é que Apiario, quer decir, no, simplemente vamos a editar libros e despois están os obradoiros. Para nós era todo realmente como eso, moi natural, non? E totalmente de acordo, xurde dun encontro nun tempo no que nos compartimos de pronto moito tempo xuntas e nos decatamos de que temos unha visión, non? Que se aliña e da que para poder construir a partir dela. Sí. Agora que xa vivides o mundo empresarial, entendedes aquilo de mulleres afoutas, ¿no? cando vos dicían ao inicio. Sí, claro que entendemos. Para nós foi un aprendizaxe, non? É dicir, quizáis os primeiros libros foi un aprendizaxe total e realmente de baixar todo moi a terra, non? Pero tamén é verdade que marcounos tamén moito o límite ata onde podíamos chegar, non? E rapidamente o asumimos como algo tamén moi natural e como algo tamén que forma parte do proceso de produción, non? É dicir, vale, pois ata aquí é un proxecto pequeno, é un selo humilde e somos moi conscientes disto e imos con iso adiante. Sí, destas dúas claves do éxito de Apiario, entendendo como éxito que podedes facer o que desexades facer e que de 2014 a 2022 seguides existindo. As claves son a admiración mutua e ter os pés na terra, que ás veces non acontece. 14 anos antes de que esta faísca saltase, publicabas o teu primeiro libro, era o ano 2000. Que pasou naquele momento? Como foi posible que unha estrela no vento chegase ás mans dos lectores? Sí, foi moi curioso. Escribín esa novela con 16 anos, presentei ao Premio Merlín e descalificaron a novela porque, con bastante tino, entenderon que era unha obra xuvenil e que o Premio Merlín era un certame para obras infantís. Naquel momento eu non o comprendín, pero pasoume a xiña o desgusto porque o xurado recomendou a publicación da obra e entón así é como a miña primeira novela chegou ás librarías. Hai que pensar que estamos falando da época anterior a internet, é dicir, eu como autora publicaba un primeiro libro e non tiña ningún tipo de idea do que estaba sucedendo con el. Eu sabía como estaba funcionando, imaginaba, porque me empezaron a chegar con certa frecuencia novas edicións. Aquí enviamos os exemplares da nova edición dunha estrela no vento, outra reimpresión. E eu dicía, bueno, isto significa que alguén está lendo o meu libro. Empezaron a chamarme para ter encontros en centros de secundaria e era moi curioso, porque eu tiña 18 anos, 19, sí, algo máis. E tiña que falar para a rapazada que tiña un par de anos menos que a min. Entón eu chegaba aos institutos e non crían que eu era autora. Entón, claro, tiven tamén que aprender a interiorizar todo iso, que significaba ser autora tan nova, ter que falar de según que temáticas, que ademais eu trato tanto nesa obra como nas seguintes, pero nas seguintes xa teño a vantaxe de todos estes anos onde me fun curtindo. Pero como foron os principios? Bueno, eu sentíame como unha astronauta. Era unha marciana que chegaba ali a un planeta absolutamente descoñecido para min e empecé a ter retorno a raíz destes encontros nas aulas de secundaria. E iso foi unha especie de amor a primeira vista, porque xa nunca saín delas. E logo, pois, extrapolei iso tamén a primaria, empecé a escribir obras para público infantil e sin ser ni sequera consciente de que existía a etiqueta de literatura infantil e juvenil. Eu escribía literatura juvenil sen ser consciente de que existía pois esa nomenclatura que ás veces simplemente é unha necesidade das editoriais de, claro, etiquetar según que libro para ver a que público se dirixe. Entón, no meu caso foi tamén pois moi orgánico todo. Coincidides niso, entón, non? Pero falas de algo que tamén me leva xa a fiar con vos e que é moi bonito, as redes que sosteñen os proxectos literarios e as redes que fan medrar a literatura, non? Desde logo as aulas, os centros de ensino, os docentes, as bibliotecarias. Penso que esa rede tamén vos sostén a vos, non? A Apiario. É fundamental, falábamoslo, verdade, nada, hai precisamente hai moi pouquiño falábamos do papel de tantas e tantos mediadores, dende as libreiras, bibliotecarias, os clubes de lectura, claro, que son chave, porque de algún modo transmiten o entusiasmo que nosoutras sentimos polos nosos libros. Elas fan chegar ese entusiasmo e ás veces
os segredos que nos lles contamos que acontecen durante o proceso de edición ou que intentamos trasladar ao obxecto, despois son elas as que trasladan iso. Entón é como unha cadea, exactamente unha rede con moitos selos, ¿no? Para nós é chave, é fundamental para Apiario contar con esa rede, ¿no? A nivel de alumnos, decir, chave, fundamental. Porque cantos centros de ensino podedes visitar ao longo dun ano? Pregunto, dun curso, pregunto bola a todas. A ver. Pois non o sei, nos empezamos nun principio aglutinando todo, digamos, que íamos como dende marzo, non? Ata comezos de xuño, pero agora xa comezamos prácticamente en outubro, entón non che podería decir, o mellor entre as dúas, pero moitos, sí. Que levas a conta? Sí, eu fago unha media de 160, 170 por curso. Desde o ano 2014 levo máis de 1.300 visitas en centros de ensino. Sí, imagino que, sobre todo, galegos, pero non son. Tamén estás por todo o Estado, non? Sobre todo Galicia, pero por todo o Estado. E ás veces mesmo no estranxeiro. Hai un par de meses, menos, en San Xoán, acaba de chegar na noite de San Xoán, de facer unha ruta por escolas de Berlín, que foi moi bonito. Sí. Cos teus libros que nacen sempre en galego, despois hai as traduccións que permiten que chegues a lectoras e lectores de todo o mundo, pero pregúntome, nun centro de ensino fora de Galicia, noutros puntos do Estado ou fora, ao final acabas falando da lingua, da túa lingua? Hai interese por coñecer máis desa lingua na que ti escribes? Sí, desde logo, eu vou sempre co galego por diante. O primeiro que fago é explicarlles de onde son, cal é a realidade do Estado español, explicarlles que aquí temos unha lingua que é o galego, que falan pois un determinado número de persoas, explícolles que eu falo en galego, as razóns de por qué escribo tamén en galego, e o bonito que é que un libro nacido pois no barrio de Teixugueiras, onde vivo agora, na cidade de Vigo, nese recuncho de Galicia, pois acabe nun sistema literario como o persa, o coreano, o italiano. É extraordinario e hai que contalo, claro. Claro, canta didáctica, estás facendo tamén con iso. Vos lembrades o primeiro libro que editastes? Prende a faísca, nace Apiario, que é o primeiro que saiu do prelo? Foron tres. Saíron tres a un tempo. Saiu Celebración, de Gonzalo Hermo. Tamén era toda unha declaración de intencións, porque abríamos tres coleccións. Abríamos a colección de poesía, abríamos a colección de ensaio con Poesía Hexágono, que precisamente reunía a experiencia de 6 autores e autoras nas aulas, dando obradoiros, para non ser a chave, arrincar con iso, e inaugurábamos a colección de infantil con Cuqui non quere ir á lavadora de María Lado. Entón, saíron os tres xuntos no tempo, e para nós tamén era un pouco amosar, poñer as cartas en riba da mesa e amosar cal eran as nosas intencións, cal era o noso ideario, non? E a que público nos dirixíamos. E como lembrades, Antía? Porque onte preguntaballes, e sorprendeume, preguntaballes a Cés e a Baiuca se lembraban o primeiro escenario que se subiran, e non o lembraran. Pero seguro que vos lembrades eses primeiros libros editados por vos nas vosas mans. Pois moi emocionante, moi expectantes, coidando todo, porque claro, xa nosotras somos bastante controladoras, entón imagínate cando de pronto pois non estes todas contigo, non? E tes unha responsabilidade, porque de pronto lembro, non, que queríamos levar xa o libro para o Culturgal, penso que era, entón xa era como que tiñas que chegar co libro e dicir, xa sentías como a presión, non? De isto sae, e logo despois como quizáis agora xa é distinto, non? Pero naquel momento eu lembro que foi como unha voráxine, é dicir, foi como que de pronto preparábamos os paquetes na casa, os libros estaban na casa, ainda mellor non tiñamos o almacén, sabes? Era como un pouco como que todo se misturaba e bueno, non sei, foi así bastante brutal. Eu recordo así, pero moi feliz ao mesmo tempo. Sí, moi intenso, moitísima intensidade. Eu lembro cando dimos a coñecer o proxecto na Coruña, nun local fantástico, que nos acompañaban os alumnos, os lectores, as nosas familias, estaban ali, así como, digamos, o momento de sair á luz, non? Pero despois, o que comentaba Antía, eu lembro os primeiros lugares aos que íbamos, aquela feira en Santiago na que tiñamos 3 libros, o sea, un stand, pero como se tiveramos 50 e un super catálogo, e estábamos nosoutras ali, pues, era verán, entonces, as cereixas e os nosos 3 libros e un mantel branquísimo. E un mantel branquísimo, ¿no? Así, atea do cor de Apiario e tal.
e como, de verdade, con unha, sabes, con unha seguridade e unha felicidade. E cando alguén se chegaba ao noso posto, empezábamos a falar de celebración, poesía, hexágono. Pois este... O sea, dando todo, con tres... Que eu penso agora e digo, pero en que pensábamos? Que unha cousa é editar e outra cousa é editar como edita Apiario. Esta é a actitude de edición. E que sempre pensamos moito en que sinte unha autora cando recibe o seu libro, non? Esa primeira caixa de libros que vos chegan, pero tamén tiña ganas de saber que sentía unha editora. Ti que leva xa 21 libros publicados, sigues sentindo emoción cando chega a caixa cos primeiros exemplares do novo? Estás desexando sempre que chegue. Sí. O que pasa que, si, nos primeiros momentos, nos primeirísimos libros, o vivía como unha especie de trauma, porque sucede o seguinte: un libro, pois tardas tempo en escribilo e logo hai un proceso de revisión e de corrección que adoita ser moi intenso, moitos pares de ollos en riba dese texto, buscando grallas, erros ortotipográficos, etcétera, etcétera. E non sei que pasa, que cando chega a caixa a túa casa, colles o primeiro exemplar, abres e o primeiro que detectase a gralla. Non sei por que razón sucede, pero iso é matemático. E ao principio, aquilo eu non entendía como podía suceder. Cos anos vaste quitando esa presión. Agora xa non importa. E agora só vives o momento de que chega o teu libro, é emocionante porque tes unha nova obra que está a piques de voar de man en man e expectante a ver cal é a opinión do público. Iso sí, xa non abro o libro buscando a gralla, Ahora Xa chegará unha segunda edición. Fago outro tipo de lectura. Chegará unha segunda edición para exacto. corrixir a gralla. Unha segunda edición sigue sendo un milagre cando chega a oportunidade de poder reimprimir un dos vosos libros. Nos vivímolo como algo absolutamente extraordinario. É moi difícil, é moi difícil. A verdade é que, bueno, nosotras falámoslo constantemente, é algo que está en riba da mesa todo o tempo en Apiario, non? Que pasa cos lectores? Donde están os lectores? Necesitamos lectores, necesitamos un plan a medio, longo prazo, necesitamos unha oficina do libro e da literatura galega. Necesitamos. Mentres, seguimos traballando, seguimos editando, seguimos indo aos centros de ensino, pero estamos enormemente preocupadas pola situación da lingua e polos lectores. Nos vémolo nos institutos cada ano. É algo que nos preocupa e nos parece realmente algo fora do real poder sacar unha segunda edición. Claro, neste caso estamos con unha autora que saca que edita moito, pero no caso da poesía é algo moi extraordinario, o sea, e somos conscientes do noso público, pero debemos dicir que as lectoras de poesía son tremendamente leais. Así o vivimos en Apiario, o sea, contamos con unha rede de lectoras que confían no que publicamos, no que editamos, entón, que se achegan a nós con unha confianza que a veces nos abruma, verdade? Ou que libros, que foi o último que sacastes? Sacamos estes 3, lévome os 3, non? Quer dizer, que é un público que é moi consciente e que nos arroupa moitísimo. Entón, é unha fortuna poder sacar unha segunda edición para que eses lectores, sabes, sigan incrementándose un a un, porque de verdade que os contamos así. Bueno, verdade. Sí, e que despois o público lector de poesía ten un tope, quero dicir, non, sabes, calquer libreiro, calquera libreira pode cho dicir, é dicir, sí. Ao final os lectores de poesía son, e afortunadamente cada vez son máis, e eu creo, non, que cada vez que hai un gañamos pulo aí, é certo, pero territorio. É o que di ela, é dicir, é ir gañando a pulso, un a un, non? O de público verdade. lector de poesía valo gañando a pulso, é así. Cando elas dicían que unha segunda edición aínda ven como un milagre, miraban para Alicia e dicían, claro, que le dicía, pero ela poña cara como, bueno, a mí sigo me parecendo un milagre reeditar. Claro, non quero parecer frívola falando desta cuestión porque comparto todo o que din elas e quero poñer por diante que eu son absolutamente consciente de que son unha verdadeira privilexiada. É certo que os meus libros pois se reimprimen constantemente. Creo que non teño ningunha obra en galego e prácticamente de fora tamén que non fose que se reimprimisen en diversas ocasións, teño sucesivas. Iso pásame continuamente. O que non quita que eu sexa absolutamente consciente de cal é a situación do sistema literario galego, cal é a situación do libro e, sobre todo, estamos falando de libros de poemas, de libros de poesía, que teñen un reto aí
que é admirable o traballo que fan. É Eu admirable. entendo o que contan de ir contando lector a lector, lectora a lectora, Absolutamente. porque é como esa pinga que vai caendo ata conseguir pois encher unha cunca. É que eu creo que é moi descoñecido o traballo de edición que facedes vos, desde logo da forma que vos o facedes, pero en xeral, non? Falábamos antes da rede que sostén Apiario, da rede que sostén a Ledicia Costas como escritora, pero falemos tamén da rede que fai posible que os libros de Apiario cheguen a nós tal e como vos queredes que cheguen, non? Hai moito traballo profesional aí detrás, desde a escolla do papel ata o deseñador. Sei que a cada un deses profesionais vos lle dades valor e creo que é moi descoñecido. Contádenos como é ese proceso. Por exemplo, cun dos últimos libros, con o que fica fora, que tal vez foi co que máis tempo estivestes traballando. Sí, a min hai algo que me gusta facer en relación a Apiario, que é moitas veces irnos a ese primeiro ideario, non? Nos deixábamolo moito todo como por escrito, non? Nas reunións, temos como arquivos nos que imos, non? Deixando todo ese ideario e ás veces gustame volver a él para ver realmente canto nos desplazamos, non? E claro, hai cousas nas que nos desplazamos, pero en moitas outras nada, ningún milímetro, non? E unha delas era precisamente iso, é dicir, nos queríamos poñer en valor cada unha das persoas que traballan na construción do libro. Entón, é certo que nós fomos xerando unha equipa ao redor de nós, Mauro Trastoi, quizás é a persoa, por exemplo, que máis traballou con nós, traballaron tamén outras deseñadoras e deseñadores, pero logo despois é que nos... Quer dicir, estamos a pé de máquina cando o libro entra en imprenta, revisamos as probas ali, estamos no calibrado da máquina, a elexir o papel, non? Agora co último libro, por exemplo, sufrimos o que non está escrito porque había toda a cuestión Claro, dos papel. materiais, Había xa unha non? crise O enorme papel co papel. Entón, bueno, son como moitos sufrimentos, pero realmente, polo menos tal e como nos o plantexamos, é un traballo tremendamente artesanal, e co final é iso, non? Hai Claro, moito diso. porque además nos seguimos apostando polo offset, que xa está fora de, que decir, que sabemos que é unha conta atrás tamén, sabes? Porque todo o mundo nos, decir, é que vostedes que pasar o digital porque non podedes competir, claro, pero bueno, igual, decir, sabemos que temos que competir, sabemos que os números teñen que cadrar, pero nos resistimos todo canto podemos, porque coñecemos pois, a xente que encaderna os libros. Decir, ao final, son procesos onde a man está moi presente, a man en Apiario está moi presente. Bueno, cosemos a man Cosemos a man. Quero decir. A Claro, colección este é o de... nivel, Claro. cando falan de artesanal. Claro, a colección de Claro. plaquettes cosémola nosotras. Son 500 plaquettes, xuntámonos para coselas con un fío egipcio que escollemos no tono que... Decir, bueno, claro, ese é o nivel. Ata cando poderemos manter isto? Bueno, temos a sensación de que é un pouco unha conta atrás. Mirámoslo así como desguello, sabes? Non queremos mirar moito, pero ao final, decir, a realidade está aí, os números están aí, pero claro, nos non... renunciar ao offset ou renunciar á escolla deses papéis que son un soño, non? Non que está no ADN, ADN, está no ADN de Apiario. Entón, moita xente nos pregunta, non? Incluso na imprenta e despois, claro, porque saben que o noso proceso, é dicir, que ao final non vai a dar as nosas edicións que xa son, nos parecen bastante extraordinarias, entre 500 e 700 exemplares de libros de poesía. Claro, agora mesmo pues, o offset e todo o proceso de produción de imprenta está moi disparado. Entón, bueno, é algo que nos estamos revisando continuamente, pero é certo que cada libro está acompañado dun concepto no que se traballa durante moito tempo e queremos que sexa a mellor materialización dese original que nosoutras recibimos, que nos encomendan, que nos confían as autoras. Entón, tamén queremos estar á altura diso, non? E crear un obxecto que sexa irresistible e que cando alguén o vexa nunha librería diga isto é para min, isto é un artefacto, non? Necesito isto. máis ou menos. Sí, e o traballo da escritora, porque ás veces pensamos que o traballo da escritora é promocionar o libro, pero é que hai que escribir o libro.
Como é ese tempo de escrita? Non sei se agora estás escribindo. Sí, este é o Sí. momento no que debes estar escribindo, pero estou aínda coa resaca do final de curso que foi especialmente intenso, porque foi como o curso de volta da pandemia e todo o mundo quería todo presencial e casi houbo que duplicarse, non tanto, pero Pero pouco case. menos. Unha escritora que non escribe non é unha escritora. Entón, tes que estar sempre pelexando, sobre todo cando vives dedicada profesionalmente a creación literaria, pelexando contra esa promoción que lle vai gañando oco os momentos de escrita pura, que realmente é o que a mí me gusta, escribir, que ese acto onde me sinto absolutamente libre e claro, hai que aprender a convivir coa promoción porque é indispensable. Ti tes que defender o teu libro. Que pasa? Que eu me resisto a este formato de ter que estar 6 meses de aquí para lá sin parar de promoción a tope, ata aquí arriba e un para descansar así mínimamente e outros 5 de creación literaria. Non pode ser. O sea, non pode ser. Eu, polo menos a min, eu como escritora, como persoa que necesita estar horas e horas dándolle a volta a un texto diante dun ordenador, sucede que son moi lenta escribindo. Non o parece, porque a miña produción literaria é intensísima e estou publicando libros continuamente, pero que eu dedicolle moitas horas a escribir e cada vez, como teño menos tempo, menos meses de marxe para poder dedicarme á creación literaria pura, pois cada vez vou alongando máis esas xornadas de traballo. Entón eu teño ese propósito de conseguir que esa balanza se incline un pouco máis a favor da creación literaria, ir gañando meses e reducindo a promoción, que insisto, é fundamental, é necesaria, sobre todo se és unha autora que está implantada no sistema escolar, no sistema de ensino, é indispensable. Pero creo que hai que atopar o xeito de buscar un equilibrio. É que xusto quería falar con vos diso dos ritmos para a vosa actividade, porque sei que iso tamén está no vos ADN, non? Ese traballar a lume manso, publicar 2, 3 libros ao ano e poder acompañar a cada un dos vosos libros, pois como nos estabades explicando que o facedes. Pero a miña dúbida é se decides moito que non para resistir aí nese apiario. É que podemos ata onde podemos. Quero dicir, é que non é que digamos que non porque de pronto queremos unha cousa como super exclusiva, non. É que só podemos publicar 2 ou 3 libros ao ano, é que non podemos máis, non? E a vez que estivemos en casi 4, xa vimos que a cousa que non nos daba, porque ao final o traballo sigue medrando, pero non seguimos sendo 2. Entón, non podes dar máis, non? E logo despois está a parte docente, en apiario, que lóxicamente tens que meterlle moitas horas, non? É dicir, que ao final apiario non é únicamente unha editorial, non? Entón, ao final, é iso, é dicir, sabemos que son 2 ou 3 libros ao ano, porque é realmente o número de libros o que lle podemos o que nos podemos entregar, non? Non somente a un nivel económico, ou de... Non. Que nos podemos entregar de cabeza, de corpo, de enerxías e de todo. Non? Pero iso de algún modo é saber dicir que non, saber blindarse niso, non? Non sei se ti tes tan fácil. Bueno, que non me parece fácil. Perdoade a expresión, pero non sei se che dá envexa non ser capaz de mellor organizalo así, porque non moitas veces non é só decisión, é a capacidade. Sí, é que eu escoitaba o que estaba dicindo Antía e pensaba é que 3 libros ao ano é o que publico eu de maneira individual e entón está me poñendo tamén no seu lado desa outra parte. É moi complexo dicir que non. É un aprendizaxe tamén, porque ao final eu síntome un animal de escrita, o sea, son unha persoa, unha escritora que necesita estar encerrada, no mellor sentido do termo, encerrada, pero un encerro voluntario, pois creando universos, creando historias, inventando mundos, tramas, literatura infantil, xuvenil, libros para público adulto, etcétera. Entón eu necesito dedicarlle moitísimas horas e aí estou loitando por esa conciliación, que non creo na conciliación, pero neste caso bueno, sí que aí ando pelexando con iso. É que ter a capacidade de marcar un ritmo propio é un auténtico luxo, non? E blindarse aí e que o proxecto siga funcionando e que a ilusión, a paixón que transmiten cando estades falando diso non se perda no camiño, non? Que ás veces é moi fácil que con todo o que hai que xestionar pois quede atrás. Tedesme que falar de como foi editar a Manuel Rivas, porque seguramente que no 2014, cando prendeu a faísca naceu apiario, pois non imaginabades que estaríades convivindo durante moitos meses cun poemario de Manuel Rivas.
Sí. Bueno, foi unha ilusión, foi unha emoción. Probablemente foi o libro co que pasamos máis tempo, tamén porque Rivas é un autor moi solicitado, que ten moito traballo, e porque quería facer algo super especial tamén. Entón éramos conscientes diso, e entón os tempos relaxámolos moito. Estivo a pandemia polo medio, entón conciliar todos os tempos bueno, foi un exercicio de que estivo digamos supervisado pola ilusión, sabe? Decir, non nos precipitamos en ningún momento, non houbo angustias de último minuto, sino que realmente foi moi demorado, fomos atopando, ademais, eu creo que foi un proceso que foi medrando. Niso estaba pensando, claro, realmente, ¿no? Porque foi a ilusión estivo e claro, e o tempo, pero que nese tempo estaban ocorrendo cousas todo o tempo, non? Porque lóxicamente o libro non son os textos que nos enviou Manuel iniciais, non? Manuel enviou uns textos que lóxicamente para nós eran maravillosos, pero nos víamos éramos capaces de visualizar, non? Quizá esa cara onde podía medrar e todo o que podía medrar. Entón foi tamén un reto, foi propoñer algo e foi de pronto que el se enrolase niso, nada, sí. Non? Nada, a vista cega. Con unha entrega total, sí, absolutamente. E entón, claro, foi maravilloso, realmente, porque foi entrar en proceso de construcción real, non? E foi unha delicia. Que non pasa tanto. Non. Moitas veces nos recibimos un original que editamos e co que se traballa, pero que ven bastante fechado. Neste caso non, neste caso vimos levedar o libro, e cando Rivas fala diso é moi bonito. Outro día en Lugo non volví a dicir, bueno, porque elas fixeron o levedar, non é que o fixéramos levedar, é que tamén respetamos moito os tempos, non? E creo que eso foi unha chave para o que fica fora, non? Porque despois tamén entrou a cuestión do trazo, do debuxo, non? Para que o libro fose o que é, non? Cando entrou en máquinas, Antía máis eu falamos, porque é un momento importante para nós, non? E dicíamos, xa está, agora vais a ir á luz, pero que emoción foi estes 2 anos prácticamente, estar traballando aí como en segredo, con el, non? E os picos de entusiasmo e de ilusión que vivíamos cada vez que falábamos por teléfono con el. Estou facendo isto, genial, dalle para adiante. O sea, foi moi bonito, moi bonito. Claro, dicía un meses, foron 2 anos, non? Sí, prácticamente. Con o que fica fora ese libro que se non tedes que facervos con el, ler e gozar e entrar aí dentro del. Claro, eu estou escoitando entusiasmada a 2 editoras, pero ao mesmo tempo quero que me fale a escritora do traballo de edición, que non será seguramente un traballo de edición o mesmo para un libro de poesía que para unha novela, tal vez. Pero que tal te levas ti, poñendo en mans dunha persoa allea a ti o que ti escribiches? Sempre un punto de inflexión, ese momento en que decides que o texto está rematado, polo menos rematado nesa primeira fase de creación literaria pura, e xa está preparado para que ti yo envíes a túa editora, e logo sabes que empeza outra fase, porque cando empezas a recibir o feedback, digamos, profesional, eu teño un grupo de persoas de moitísima confianza que adoito mandarlles todos os meus libros. Hai unha persoa que llevo mandando capítulo a capítulo de todos os libros que escribo, pero teño unha rede que a mellor hai 5, 6, 7 persoas que leen o libro, recibo o seu feedback antes de que o reciba a persoa que o vai editar. Entón, aí eu recoñezo que vou gañando confianza, porque é importante ter esa rede. A min dame rabia chamarlles lectorado cero, porque para mí non son cero, son pero hai que chamarlles de alguma maneira. Un 100. Pero de confianza é bonito, non? Sí. Nos chamamos lectoras de confianza, lectoras de confianza, non? E logo empeza esa outra fase que ata aí moi pouquiño, no meu caso, víase un pouco agravada, digamos, porque eu logo tiña que facer, ou facía, encargábame de facer as miñas propias traducións. Entón, o mellor unha novela como Golpes de Luz, que me leva pois un ano de traballo, leva tamén implícita unha traducción, coas dificultades que ten unha traducción nunha novela como esa, polas singularidades no xeito de falar dunha das voces. Entón,
tamén nese sentido é unha aprendizaxe saber que hai retos que chega un momento que non podes asumir. Tamén relacionado co que eu falaba antes Da capacidade dos tempos. Eu chego ata onde podo chegar. Claro. Entón, ademais de escribir todo o proceso de edición que é preciosísimo, porque ves o libro medrar. O libro pasa de ser un arquivo de Word sen ningún tipo de maquetación, sangrado mínimo, interliñado e tipo de letra e pouco máis, ata que chega a maqueta, empezas a ver que é un libro de verdade, chegan as correccións. Hai moitos momentos moi emocionantes onde dis que redondo queda agora isto, está moito mellor, e ese feedback que tes coa persoa que te está editando o libro, esa relación de confianza que é moi bonito cando acaba indo máis al lado profesional, porque acabas pois empatando con esa persoa e hai un feedback pois moi intenso, esa complicidade. O proceso dun libro, desde que abres o arquivo de Word, eu porque escribo en Word, e o gardas con ese nome provisional que lle pos, ata que ves o libro que chega nesa caixa da que falábamos antes, abres e colles o primeiro exemplar, pois está cheo de momentos moi emocionantes, desde a propia creación, cando hai un día que dis que bo isto que escribín, é o mellor que escribir nunca, e o relés o día seguinte dis, que miserable, pero que é isto que escribín, esta trapallada, non? Entón, pois, de subida e de baixada, e volves a subir, e ao final nunca nada é nin o mellor nin o peor, sempre tes que aprender, pois volvo un pouco ao inicio de partida, ter os pés na terra, ser consciente da túa capacidade e, sobre todo, traballo. E antes falabas de blindarse, efectivamente, aprender a meterte nunha burbulla. E a mí o que me funciona é ser unha outsider. Gústame definirme así, para poder seguir aí con intensidade traballando. Xa para ir rematando e coñecervos aínda un pouquiño mellor, que penso que é a mellor maneira de presumir de lingua do que somos e de quen somos, non? Seguir coñecéndonos e mentres falamos no idioma no que nos entendemos tan maravillosamente ben e no idioma no que nos sentimos realmente nós, non? Comezábamos nesas orixes de cada unha, recreando eses tempos de nena en Vigo, en Cuntis, a Estrada e en Bergondiño, e eu quero saber se o traballo este de edición coa paixón coa que vos o vivides e co tempo que por moi ben que xestionedes implica, deixa marxe para escribir, que as dúas sodes poetas e escritoras. Viuse afectado, no, viuse afectadísimo. Pero dentro desa confianza que temos e dentro desa admiración tamén mutua que temos pola obra, non? Unha da outra, as dúas sabemos que temos que deixarnos tempo para escribir. Porque quizáis, se iso desaparece, quizáis o demais non funcione. Entón, bueno, as dúas somos conscientes de cando estamos en proxectos e cando mellor igual unha está máis desaparecida porque está fechando algo ou porque está traballando en algo, e respetámonos tamén moito esos tempos. Eu creo que ten que ser así. Eu diría máis, eu creo que sempre a outra a que está puxando nesa batalla para non perder, é dicir, que tens que escribir. Verdade, eu sinto por parte de Antía, e creo que Antía tamén o sinte pola miña parte, como Apiario é unha crianza moi demandante, sigue sendo tremendamente demandante 8 anos despois, entón isto tamén nos dá a medida de que non vai a mudar tanto. Efectivamente somos dúas e a nosa capacidade é que é, entón vamos a ter que seguir reaxustando para poder acopiar tempo para a nosa propia obra. Se ben é certo que Antía e máis eu non somos autoras tremendamente prolíficas, somos de escrita tremendamente demorada, pero claro, demorada sí, pero non anos e anos en poder publicar, non? E eu creo que iso sí que estamos aprendendo a blindalo tamén, non? É dicir, bueno, Apiario ten que permitir que poidamos seguir construindo as nosas obras, porque senón nada disto ten sentido. Estamos aí, nesa batalla. Sei que estamos falando de literatura e dun proxecto literario e empresarial, pero cantas claves nos están dando para saber como mellorar unha relación con calquera, non? Deixarlle espacio a outra, admiración mutua. Levamos unhas cantas leccións. Xa para rematar, imos imaginar algo imposible, que haxe alguén que vos coñece hoxe aquí por primeira vez, non? E agora quere marchar e ler máis do que vos facedes, non? No caso voso como autoras e como editoras, e no teu caso como autora, como creadora. A mellor porta de entrada, a Ledicia Costas, que lle dirías que lese por primeira vez de ti?
Se é unha nena ou un neno de arredor de 10 anos, pois sen ningunha dúbida recomendaríalle que lese Escarlatina, a cociñeira defunta, que foi o libro que máis alegrías me deu ao longo da miña carreira e que é un xeito tamén singular de falar da morte, as nenas e os nenos, unha historia de fantasmas, chea de humor, que serve sobre todo para algo que a mí me gusta moito, que é desmitificar. E se é adulta? Se adulta, Tamén Escarlatina, perfectamente. sí, Pero se adulta, recomendaría Verne e a vida secreta das mulleres planta, que malia ser unha obra que está editada, publicada nunha colección xuvenil, é un libro que gaña moitos corazóns de lectoras adultas. Así que recomendaría Verne e a vida secreta das mulleres planta. e a min gustaría poder recomendar a segunda parte de Infamia, para cando? Esa é a gran pregunta que levo evitando esquivando desde o ano 2019, desde xuño, porque o libro saiu en maio, xuño, e a verdade é que co tema todo da pandemia eu era incapaz de escribir algo tan escuro como a segunda parte de Infamia, por iso escribín Golpes de luz, que foi unha novela que tamén me deu moitas alegrías. A pregunta, para cando a segunda parte Sí. de Infamia? Vou a escribir outra no medio e espero que despois desa que vou escribir este verán poida escribir a segunda parte de Infamia. Veña, 2024. Imos poñer finais de 2024, así de meta. Vale, e demos marxa, o que aprendemos con elas que a lume manso e dar espazo. E a vos? Que vos gustaría recomendar para que sexa unha boa porta de entrada o que vos sodes e facedes? Sabes que pasa, Susana, que eu penso no catálogo de Apiario e que adoramos Todos, cada cada un un dos dos libros. títulos, Absolutamente. porque pasamos tanto tempo con eles e hai unha relación de amor con eses orixinais que non podemos escoller un. Dende o primeiro ata o último, que é o que fica fora de Rivas, pasando por toda a colección de plaquets. Estou vendo a Miriam Ferradáns, que ten publicado Agosto con nós, que é unha plaquet absolutamente deliciosa. Cosida a man por vos. Cosida a man, exactamente. Entón, eu creo que calquera dos libros, por suposto, a colección de infantil, de álbum, é deliciosa, porque ademais son poetas extraordinarias todas, con grandes ilustradoras. Calquera dos nosos títulos, eu diría. Que se acheguen a poesía. Claro. Vale, Se de apiario ou non de apiario, pero que se acheguen a poesía. pero entón imos facer para o remate final algo mellor. Ti recomendame algo que escribir a Dores e ti algo que escribir a Antía. Claro, eu de Dores coñezo moito a súa obra e adoro a súa obra, pero quizáis Auga a través, que foi o seu último traballo, que foi a plaquet, para min é un traballo a nivel de arquitectura, de contención, a nivel simbólico tamén, cunha forza brutal. De feito, foi unha plaquet e funcionou como un libro, é dicir, porque ao final as plaquets son moi poucos poemas, non? E sempre sentimos como que quizáis non vai a funcionar como un libro, pero funcionou como un libro, porque ten unha entidade asombrosa. Eu son moi fan de Auga a través. Auga a través editado por Apiario. Tamén é certo. Cosido a man. Cosido a man. E de Antía? Eu probablemente, claro, eu diría o próximo libro de Antía Otero. Retrovisor, calquera deles. Probablemente eu con Retrovisor eco que manteño tamén con Sonhos de Redera, pero con Retrovisor manteño unha relación especial como lectora. Ela sabe o ben, tivo un impacto moi grande, é un libro dunha total honestidade e sempre que atopas un libro de poesía no que a autora che ofrece a man na primeira páxina, tes que tomalo. Así que Retrovisor. Boísimas recomendacións todas elas. A mí non me queda máis que darvos as grazas por estar hoxe aquí, por suposto, pero sobre todo por levar tantos anos tecendo redes alrededor da lingua e alrededor da literatura. É unha sorte para este sistema literario que está sempre en urxencias, non? E para a nosa lingua que está tamén sempre aí precisando de referentes e de novos falantes. É unha sorte contar con mulleres como a vos, que ademais vivides coa paixón coa que vivides a vosa profesión. Un aplauso para a Ledicia, para a Antía, para a Dores.
Moitísimas grazas a todos por volver a acompañarnos e lembrade que a de hoxe é só a segunda cita que temos coas entrevistas. Mañá volvemos, estaremos ás 8 na Ponte do Burgo con Elena Ferro e con Jordi de Aí Falaches. O fío conductor vai ser, de algún modo, o traballo artesanal. Tivemos hoxe un adianto falando con Apiario. Moitas grazas a todos. Grazas.